Benvidos a moiceleste.com. Pape Cheik xa é historia do Celta. O canteirán foi finalmente traspasado ao Olympique Lyonnais e perdémonos a un dos xogadores que máis ilusión despertaban entre o celtismo, non? Un futbolista que demostrou cousas interesantes. Non chegou a demostrar moito porque non tuvo grandes oportunidades, pero o tempo que estuvo sobre o terreo de xogo demostrou ser un futbolista con un potencial tremendo. Algo que evidentemente viron en Francia, viron o Olympique de Lyon, tamén o Tottenham, recordade, estuvo moi interesado, pero ao final, sorprendentemente, puido máis, neste caso Francia, puido máis o potencial económico francés que debería estar por baixo de Inglaterra, pois impúxose e ao final fixose co xogador por uns 10 millóns que poden chegar a ser 15 en función das variables que figuran no contrato, unha cantidade moi inferior aos 30 millóns que figuran na súa cláusula, pero bueno, en todo caso, por un xogador que ata agora non demostrou realmente valer esa cantidade, pero sí que é verdade que o seu potencial apunta hacia eso ou incluso algo máis alto. Parece que o Celta se reserva o 15% dun posible traspaso e iso tamén é unha opción moi a ter en conta, porque se o xogador se revaloriza moito e se, ven algún equipo a desesperada a pagar, imaginade, 100 millóns ou unha cosa así, o Celta embolsaríase outra cantidade moi importante. Así que eu creo que por aí vamos a desexarlle que lle vai moi ben as cosas, porque pode ser tamén outro pellizco importante para o Celta de cara ao futuro. Aí a posibilidade do mellor chegar a cobrar, aínda que indirectamente, os 30 millóns da cláusula de rescisión, que sería seguramente o obxectivo. Pape chegou a Vigo sendo moi xovenciño, chegou en categoría juvenil, viña procedente do Montañeros, onde estuvo xogando, o Celta reclutouno e fichouno para o juvenil. Empezou a xogar no juvenil e aí xa empezou a destacar, xa se vían condicións moi boas, empezou a xogar, a alternar co Celta B, os que iban a Barreiro falaban maravillas dese chaval. E Berizzo viuno e encantoulle, enamorouse del desde o principio, así que o levou para o primeiro equipo. Empezou entrando, alternando tamén co filial, pero xa o ano pasado, a temporada pasada, estuvo todo ano adestrando co primeiro equipo e en decembro fixeronlle o contrato profesional e tuvo xa ficha do primeiro equipo. Non é que xogara moito, pero Berizzo vigilaba moito, corrixía moito, estaba moi encima del. Por iso que, aínda que hai xente que censura o feito de que Berizzo apostou por el, realmente sí que apostou por el, porque máis que poñelo a xogar, que poñelo a xogar non o puido poñer porque quizás non lle vía sitio aínda para ser titular nos partidos importantes, puxo en partidos co reservas, pero sobre todo preocupouse moito polo seu crecemento, preocupouse moito polo seu xogo, pola súa melloría e, xa digo, facía moitísimas correccións, estaba moi encima del para que fose adiante ese xogador. Así que Berizzo vai ser un adestrador moi importante na carreira de Pape Cheik e quizás parte clave, persoa clave, digamos, en que ao final se fose traspasado en esta cantidad, é dicir, que se fixaran en el e que decidiran facer esta aposta tan importante que máis lle vai a supoñer para el un aumento moi importante dos emolumentos, do salario, non? Así que, aí van a sair gañando casi todos. Eu creo que para o afeccionado que realmente non ve tangible o diñeiro dun traspaso, non? É dicir, tú non o palpas, non o ves. Sí, entra para o club, pero tú non o tocas, non? Pois é unha mágoa, non? Eu particularmente era un xogador que me gustaba e que me gustaría velo un poquinho máis, quizás disfrutalo un poquinho máis, non? Porque somos un clube de canteira, estamos orgullosos de ser un clube de canteira, esa letanía que se repite, pero a hora da verdade dá a sensación de que os canteiráns prácticamente nin os disfrutamos, non? É dicir, non temos tempo nin a ilusionarnos con eles. A Santi Mina levárono despois de unha temporada no primeiro equipo. A Pape, media tempada, 26 partidos xogou en total, 26 partidos oficiais, marcou un gol contra o Granada, lembraredes, en Balaídos esta tempada. Prácticamente nos vamos sin poder saborealo, sin disfrutalo, como con tantos outros xogadores pasou, e seguirá pasando seguramente cos canteiráns, porque se un canteirán non ten nivel, teno moi difícil para dar o salto ao primeiro equipo, porque vai haber outros xogadores mellores, porque o Celta ahora mismo ten un nivel alto, é dicir, co cal un canteirán para chegar ao primeiro equipo ten que ter un nivel moi alto, e se ten ese nivel moi alto, virá outro equipo e levarao, pagando esas cantidades. Entonces é un pouco descorazonador, ou polo menos desde o meu punto de vista é descorazonador que se vayan os chavales, porque ao final que
requisitos ou que condicións ten que reunir un futbolista da canteira para chegar ao primeiro equipo do Celta ahora mismo, cando todos que hai pois levan 4 ou 5 tempadas no primeiro equipo, salvo caso Iván Villar, que subiu este ano acolléndose o seu contrato, ou bueno, hai algún que outro xogador, Brais, esperemos que o faga ben, pero Brais volvemos a estar na mesma. Se Brais non ten nivel, pois non vai desbancar da titularidade a ningún dos que están agora, e se é capaz de desbancalos, é que vai alcanzar un nivel moi grande e pode vir outro equipo leválo. Así que nos quedaremos sempre así, con esa eterna frustración, non? De non acabar de ver os nosos, os da nosa casa, chegar ao primeiro equipo, consolidarse no primeiro equipo e facer unha carreira no primeiro equipo, como por exemplo levou a cabo, ou está levando a cabo Hugo Mallo, non? Que chegou de xuveniles e aí leva, pero claro, era outra tempada, non? Leva xa este a novena, e claro, cando el chegou, pois non facía falta ter moito nivel para ser titular, e bueno, pois foron pasando os anos, e el tampouco ten interés en irse, que iso tamén é importante, pero bueno, ao final estamos disfrutando dele aquí gracias a eso, non? Pero, que pasaría con Hugo Mallo se ahora mismo estuvese no Celta B ou no xuvenil, ou, bueno, estuvese para subir ao primeiro equipo? Que pasaría con el? Faría toda a súa carreira aquí? Tería que sair cedido a outro equipo? Se xogaba, se tiña un gran nivel, duraría moito aquí? Son preguntas que nos facemos e que no caso da saída de Pape, o que desexamos, por suposto, mellor, pois se fan ese tipo de preguntas, pois afloran e xurden de novo, pois plantexándonos moitísimas dúbidas ao respecto da nosa condición de clube de canteira e dos beneficios de ser un clube de canteira, sobre todo desde o punto de vista anímico para o afeccionado. En definitiva, bueno, non podemos disfrutar moito del, pero un xogador con un potencial enorme, interior, tamén pode xogar a media punta. Un Zoe dixo que había máis de pivote, así que posiblemente se seguira no Celta xogaría máis de pivote. Veremos en Francia como colocan, pero creo que é un xogador que se vai sair porque ten moitísimo potencial, porque ten tamén moito un carácter moi positivo, ten un carácter de un xogador que eu creo que está chamado a facer grandes cousas, está chamado a triunfar, e bueno, desgraciadamente tenemos que velo pois a través da televisión. É unha verdadeira mágoa, xa digo que a min gustaría velo aquí, pero bueno, en todo caso alegrámonos de que un canteirán do Celta pois leve o nome do Celta, porque vai levar toda a súa vida por toda Europa, e que ademais dese 15% que nos podemos levar, pois bueno, se hai traspasos internacionais, sabedes que, bueno, pois tamén o Celta se levaría unha parte en concepto de dereitos de formación, así que pode ser un xogador que nos siga dando dinheiro durante moito tempo. Por tanto, desexámoslle que teña unha carreira moi feliz, que teña unha carreira moi próspera, moi lonxeva, e, bueno, o marxen desto xa, de que entre dinheiro ou non, pois alegramos moito de que todo o que salga daqui do Celta lle vai moi ben alá donde estea. A vos tamén vos desexo que sexades moi felices, que estedes moi ben. Hoxe vou facer ao revés, pídovos que vos suscribades e que dades a me gusta a este vídeo, que non vos costa nada. Non me seades rancios, dade a me gusta, por favor.